Mesa Local de Coordinación para a Atención Integral das Víctimas da Violencia de Xénero. A última mesa que houve foi a principios de ano. Esta é a sétima mesa que facemos sobre este tema tan importante. Decir que é un tema que nos une a todos, non? Os cargos políticos, os corpos de seguridade do Estado, os funcionarios, aos profesionais de diversos ámbitos. Eu creo que é un tema que efectivamente nos une, porque é un tema preocupante, non? Cada vez máis, e polo tanto creo que todo o que fagamos en coordinar, en estar todos unidos, en poñer a disposición uns dos outros as nosas experiencias e o que sepamos, creo que é importante e é bueno. Eu quero darvos as gracias a todos por asistir a esta reunión, a Susana López Abella, que é a Secretaria Xeral de Igualdade, a Belén Liste, que é a Subdirectora Xeral para o Tratamento da Violencia de Xénero, a Manuela Balaboi, que é a Xefa da Unidade contra a Violencia sobre a Muller da Subdelegación. Está con nós tamén o alcalde de Pazos de Borbén e algún representante de Vilaboa, que, como sabedes, Soutomaior atende tamén a esas persoas que teñen problemas destes dous concellos, desde o Centro de Información á Muller que temos ubicado en Arcade. Agradecer tamén aos corpos de seguridade do Estado, aos coordinadores dos programas da COV, ás funcionarias do noso Concello, a todos os que estades aquí hoxe, porque creo que todos, como dixen antes, somos importantes. Eu non quero máis que facer esta introdución. Agora os profesionales e os que sabedes máis do tema nos contaredes e nos diredes sobre esta temática. E, a orden do día vai a ser a presentación e actualización dos recursos e axudas en materia de prevención, que nos vai a falar a Secretaria Xeral e máis a Subdirectora Xeral. A presentación do protocolo de activación da quenda de garda psicolóxica, que nos vai a falar Fátima López e Rubén Pillar, se non teño aquí anotado. A revisión de datos da violencia de xénero dos municipios e a revisión dos recursos municipais, que van a ser as forzas e corpos de seguridade máis as nosas traballadoras do CIN. Ao final teremos unha quenda de robos e preguntas. Por lo tanto, sin máis, eu creo que podemos iniciar esta mesa co primeiro punto, que é a lectura e a aprobación da ata anterior. Supoño que non vamos a ler, pero supoño que foi remitida e, non sei se hai algún problema coa ata anterior. Se non hai ningún problema, vamos a por...